Ben, pois, benvidas, benvidos á Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, ao primeiro acto do 2019. Moitas e moitos dos que estades aquí sabedes que xa é habitual aquí que todas as semanas por lo menos haxa un ou dous actos, non? Entón, para cadrar o acto de hoxe, quero facer antes un repaso moi rápido do que fixemos o pasado ano, destacando algunhas das cousas, agora sí, algunhas das cousas que fixemos o pasado ano, sin desmerecer as que non vou mencionar, porque o ano pasado falamos, por exemplo, de repensarmos a Revolución Rusa, un ciclo que comezamos a cabalo entre o 17 e o 18, a súa actualidade, a súa validez hoxe, non? Falamos tamén do M68, que non é o nome dun grupo guerrilleiro, nin tampouco é, como decía María Xosé, o nome dunha autoestrada de circunvalación de Madrid, senón que era pois unha serie de actos para celebrar o 50 aniversario do maio do 68. Inda que estou pensando eu que se cara tampouco sería mala cousa apuntar aí para facer un ciclo sobre autoestradas, de chamar a P9 ou algo así, que tamén dá para falar, non? Falamos e moito tamén da muller, do papel da muller na historia da Coruña, na historia de Galicia, da muller labrega, da muller ensinante, da muller activista. Falamos tamén da memoria histórica, inda que, como di un dos últimos libros do noso convidado de hoxe, algúns están hasta os collóns, perdón, da memoria histórica. Da memoria histórica, entre comillas, porque resulta que ahora están, se vedes nos medios de comunicación, que están en Madrid, con toda a súa testosterona decidindo que van facer en Andalucía, non digo só isto, en Madrid decidindo que van facer ali, e ali sí que recuperan a memoria histórica, porque está recuperando a reis católicos, está recuperando a Inquisición, e seguro que hasta o cardeal Cisneros, se fai falta, non? Ese está xa moi reivindicado. Eso sí, despois cando chegan a 1936 aí hai un lapsus da memoria, entón aí falla a memoria histórica, non? Falamos tamén da República Galega, a proclamación da República Galega no ano 31, que durou moi pouquiño, que ata hoxe pois seguimos sin tela, pero aturando non a un, senón a dous boomerangs. Se non sabedes o que son estes dos boomerangs en Madrid, podeis preguntar tamén ao noso convidado, que vos falará tamén das dúas chemineas, unha que bota fume e outra que dá adorno, que tamén temos ali en Madrid. E tamén lle podeis preguntar de moitas outras cousas, como da memoria histórica, como o papel das mulleres, e como tamén da revolución. Porque presentar a uso aquí a Manolo Rivas tampouco ten moito sentido, porque todos sabedes, coñecido, é da Coruña, ademais é do barrio de Monte Alto, nacido no barrio de Monte Alto, e no barrio de Monte Alto somos todos artistas, porque ali hai escritoras, hai músicos, hai teatreiras, hai políticos, hai activistas, e Manolo Rivas pois naceu ali no barrio, na Rúa da Marolas, se non me equivoco, e ten unha peculiaridade el, porque debe ser por eso de que ao nacer na Rúa da Marola se lle aplica eso de si pasas a Marola, pasas a mar toda, porque el lle dá todo, o sea, fai poesía, fai narrativa, fai ensaio, fai guións audiovisuais, fai literatura para infantil e juvenil, é xornalista, é activista, o sea, que é un digno representante do barrio de Monte Alto, pero non solamente do barrio de Monte Alto, senón tamén do barrio de Viña, o lugar onde se encontra a Coruña mariñeira, a Coruña campesiña, a Coruña obreira, porque ali pasou a parte da súa nenez e a parte da súa adolescencia. Por lo tanto, é un digno representante do barrio de Monte Alto, un digno representante do barrio de Viña, un digno representante da Coruña, e como os cascarilleiros somos vos e generosos, poderíamos decir que incluso é bo representante da Galiza, non? E el nos vai falar hoxe, porque el fala de que a vergonza é xa unha revolución, e que o problema precisamente non é a desobediencia, a rebeldía, senón precisamente a obediencia, non? A obediencia de vida, a obediencia resultado do medo e da indiferenza, porque é o que produce ese shock paralizante e útil para os poderosos, o que fala tamén, por exemplo, Naomi Klein no seu libro A doutrina do shock, ou como di Chomsky, que mentres a poboación xeral sexa pasiva, apática e desviada cara ao consumismo e odio dos vulnerables, os poderosos poderán facer o que queiran. Pero Manolo Rivas creo que tamén nos quere ofrecer unha mensaxe de esperanza ante todo isto, e de que é todo isto de que nos ven falar hoxe, non? Manolo Rivas, este espazo da agrupación Alexandre Bóveda,
que quere ser tamén un espazo rebelde. Así que, moitas gracias por vir e benvido a tua casa. Muy bien. Moitas grazas por este limiar a todas e todos vos por acompañar e facer posible. Eu penso que unha das tarefas imprescindíveis é facer posible a construcción de lugar constantemente fronte, digamos, a dinámica de deslugar, de descivilización na que estamos a vivir. Para min o libro máis que nada un motivo, efectivamente unha ocasión para podermos falar, debater o que é tan importante tamén escoitar a palabra contraria. Hai un título de Henri de Luca, un escritor italiano moi recomendável por Montevideo e outros libros, que viviu tamén moitas, viviu experiencias de loita con resultados a veces para el moi dolorosos e pasou moito tempo no cárcere. El ten un dos seus libros moi breve, maravilloso, que se titula así, a palabra contraria. Ben, o libro é unha ocasión, de todas formas ten unha, como posiblemente algúns sabedes, ten unha primeira parte que ten este carácter, digamos, máis de alegato, que responde máis propiamente tamén ao que é o título, contra todo isto, que ten unha inspiración nun número que fixemos de Luces hai uns anos, que era tamén contra todo isto. Esa primeira parte ten a forma, ten o xeito dun manifesto, aínda que debo decir que para min este libro porque hai a tendencia a facer, a esgazar, a separar o que é a creación literaria, o que é ficción, e o que sería ensaio ou textos máis comprometidos. Eu penso que todo isto da cuestión da literatura comprometida resolveuna moi ben Miguel Torga con un pensamento, con unha especie de aforismo moi lúcido, cando dixo o primeiro compromiso do escritor, da escritora, é escribir, mais engadiu despois, a xeito de subordinar, todo o que saibas, que todo o que escribes comprométete, vaite comprometer, porque ás veces hai esa visión exclusivamente, cando se fala de literatura comprometida, para definir un posicionamento de esquerda, radical, comprometido, libertario, digamos, de rebeldía fronte ao establishment. Esquecemos moitas veces que literatura comprometida é moita aínda da outra banda, e mesmo é comprometido o silencio, o calarmos, cando sabemos que o peor dos silencios, o silencio de quen sabe e cala, que se está, vemos nestas circunstancias, estás a dar eu penso en amplos sectores habitualmente moi dados, como decía outro querido escritor italiano, moi dados ao bla bla bla, en cambio, en situacións realmente na que agardamos a palabra, na que agardamos o pensamento, a profundización, dase este silencio. O escritor ao que me refería, o que falaba da cháchara, o autor de Sostén Pereira, Antonio Tabucchi, tiña unha reflexión moi simpática ao mesmo tempo, moi pertinente, na que falaba que hai no tempo de hoxe iso que chamamos intelectual sería máis ben os que chamamos opinadores, a xente que participa, os tertulianos, que en México teñen unha denominación moi precisa, que me fai moita gracia, que son comentócratas. Dicir, los comentócratas, la comentocracia, pois aquí hai moito comentócrata, pero que sobre os temas
cando chega a temas realmente nos que compre, eu penso, históricamente comprometerse, pois non se dá, non escoitamos esas voces. Ben, eu dicía que o libro é o motivo, ten un xeito de decálogo de 10 capítulos. Dicía tamén que para min non se dá ese esgazamento entre ficción e non ficción. Penso que hai sempre fíos invisibles, son círculos diferentes dentro dunha visión da literatura como círculos concéntricos, non? E cando un escribe un conto, escribe unha novela, escribe un poema, evidentemente tamén ao mellor con distancias diferentes, pero queira ou non está cosido á súa época, está cosido ao seu tempo, mesmo a literatura fantástica está cosido. E iso non quere dicir que a literatura sexa subalterna, ao contrario, non pode ser subalterna, non pode ter un carácter, digamos, de servil, non? Ou útil respecto dunha doutrina, dunha teoría política. Justamente para iso naceu, eu penso, a boca da literatura, para ser unha boca completamente diferente, para dicir aquilo que non se pode dicir de outro xeito, nin a través da filosofía, nin dun sermón, nin dunha teoría, nin dunha doutrina. Pero é evidente que ten esa, que estamos gandusados, estamos cosidos, non? Ao noso tempo, pero tamén é evidente que cando escribes, queres loitas contra a historia, contra o tempo no que vives. Penso que toda a literatura, toda a escrita ten que ser inconformista, mas tamén estás a intentar crear outra, de algún xeito, crear outra realidade, non? Entre aspas, outra realidade que contraste con esa realidade coa que loitas, coa que te pelexas. Eu quería, na primeira parte, que tenes máis esa condición de manifesto, repito, o libro para min é dos máis literarios que fixen, máis no sentido de esa idea que temos de mergullarse. Aquí eu falo de Kafka cando di se queres refuxiarte, que mellor que ir que correr cara ao mundo, cara a xente, non? Meterse nese misterio compartido, non? Que é a vida, non? Gustaríame de todas formas, pensando sobre todo nese carácter que ten de encontro para debater, pois ler uns anacos do libro que penso que tamén busquei así algúns anacos, algúns fragmentos que enfíen tamén máis directamente. O que me pasou con este libro, que realmente está escrito, digamos, nun intre en que eu estaba noutra cousa, estaba nesa outra distancia, digamos, de escribir un libro de relatos, non? Digamos que este libro nace por unha necesidade, é dicir, para a propia necesidade da escrita, ademais que se traduce nun lixeiro movimento que é levantar a cabeza, non? E ver o que está a pasar, e ver que necesitas expresar o teu estado, como decimos, como se comentou antes no limiar, o estado de vergoña, non? Unha sensación de vergoña. Repítese moito esa palabra. Penso que hai palabras que utilizamos, que utiliza o povo, e que teñen un contido máis, depende da época, que busca tamén a palabra, que ten máis contido ás veces que unha expresión conceptual máis requintada, non? Entón, esa sensación, ese movimento de erguer o nariz do papel e mirar o que tes diante, produce esa sensación de vergoña, dende logo que non é novidosa tampouco, pero que un sente dunha maneira, digamos, que sacude, que provoca o seguinte movimento, que é o da conciencia, que leva a unha obriga de deixar de loitar contra a suspensión das conciencias
mesmo para seguir escribindo o que estaba a facer, que era, xa digo, sempre que te comprometes, estando noutra distancia, pero necesitaba como un traballo de limpar o medo, digamos, non? Entón, este libro obedece, en primeiro lugar, a esa sensación de vergoña ante o que ves que é un proceso de civilización que se dá no local e tamén no ámbito mundial, non? É un proceso no que as chimeneas de produción de odio, de produción de medo, ves que están traballando. Aquí fixose unha referencia ás chimeneas mariñas dun barco, e, bueno, ben conta unha historia nun dos traballos que fala do boomerang, que refírese á monarquía, non? Porque aquí, entre as cousas curiosas que se dan, especialmente, falaba antes do compromiso na escrita, o compromiso no pensamento, digamos que nese mundo da cháchara, pois dase moito ás figuras tan curiosas como o monárquico republicano, non? O monárquico republicano que a mí me recorda o que dicía Joyce de ser astemio, non? Dicía, eu son astemio entre grolo e grolo, non? Entón, temos iso, o monárquico republicano, temos o agnóstico crente, en fin, unha maneira, a mí me parece, pouco ética, non? De traballar, de expresar o pensamento e traballar coas palabras. Entón, o que comentábamos, eso do boomerang e das chimeneas, dicía, contase unha... Isto é o pirateo... Disculpa, a economía do pirateo, que se chama... Bueno, é outra cuestión interesante, que podemos falar, que este do capitalismo da vixiancia, non? Entón, a termo desa anécdota dos barcos, o que conta aquí no libro, falando da monarquía, é unha historia na que os protagonistas son Azcona, Rafael Azcona, o guionista, o falecido Azcona, é un amigo director de cine italiano, non? Entón van os dous paseando e contou unha historia Azcona, non? Que ven un barco no porto en Valencia, chamalles a atención de que unha chimenea está todo o barco bastante ben pintado, pero hai unha chimenea que está moi pintadiña, non? Digamos como recén pintada, sen pizca sen mancha ninguna de contaminación, de fume, e a outra completamente tisnada, non? É a que está botando fume, están facendo probas, e a outra non bota fume. Entón había o que se pareceu o que era un tripulante que estaba ali na borda, pois saiu un intrasi co seu mandilón, co seu hábito de traballo, todo un englasador, un mecánico englasador, e tamén tisnado no rostro, e dixeron, este é a quen hai que preguntar, e dixeron, pero perque há dúas chimeneas, unha está limpa, a outra está poluta, moi poluta. Entón vai ele e díllese en perfecto castelán, non? Pois non sei o que lle digo. Porque la una labora e la otra non labora, ma é per l'armonía de la nave, é por l'armonía de la nave. Entón, ben, aquí temos dous reis, como sabedes, eu non sei se é, creo que non labora moito ningún, dous reis e dúas raíñas, ben, debe ser pola armonía da nave, non? Ben, vou ler estes anacos.
O libro comeza con unhas anotacións, con as citas. Dicen, un é de Luz Pichel que di: busco a beleza na forma das patacas irregulares. Franz Kafka: cada vez que nace algo novo, saen detrás diso todas as gaiolas. De Luis Pimentel: non notas que se moveu o silencio. Javier Egea: hoxe preciso un alto na derrota. E Philip K. Dick: hola, dixo o controlador, saque as alas e sentes. No ceo, pavimentado de indiferenza, as gaiolas andan detrás das palabras que aínda queren dicir. Extraña esta palabra furtiva que pousa no meu ombro e que se deixa escribir sen medo: vergoña. Xa non podes deixar de mirar o que non está ben visto, o que non se deixa ver, o que non se pode ver, o que sería mellor non ver. A vergoña axúdache a ver. Non é un desenlace, é o principio. O primeiro paso para detectar unha injustiza é que compareza o sentido da vergoña. É o que vai facela visível como injustiza. Hai un sensor moi especial que transforma ese golpe óptico da vergoña en partícula de conciencia. Ese desequilibrio eficaz que Víctor Hugo enxergou como a posibilidade dunha bágoa nos ollos da lei. Nunha desas épocas miseráveis, distópicas, en que a tarefa da verdadeira xustiza non é cumprir a lei, senón liberala dela mesma. Foi a vergoña, nestes últimos anos en España, a que desactivou a suspensión das conciencias ante injustizas ruíns como a dos desofiuzamentos de persoas anciás e familias pobres, as mesmas que enferman ou morren por un mal lume, o incendio de frío da pobreza enerxética. Por que agora? Por que escribir isto contra todo isto? Non estarías mellor na tua torre de marfil? O que escribiu nunha carta Gustave Flaubert a Ivan Turgenev en 1872. Sempre procurei vivir na miña torre de marfil, pero unha marea de merda bate os seus muros até o punto de derrubala. Non se trata de política, senón do estado mental de Franza. Cal é a causa de semellante malestar? Na carta, Flaubert cita un síntoma de malestar, o desdén cultural e en concreto pola literatura no novo programa da instrucción pública. Que contemporáneo soa? O desdén polo ensino e as chamadas humanidades. Polo ensino que consiste en ensinar a pensar, pero todo isto vai máis alá. O estado mental é un estado de vergoña, unha avalancha de merda que sacode o mundo. Pero nas torres de marfil, como nos camarotes de luxo dos Titanic do presente, están acomodadas as conciencias en suspensión, os pasaxeiros dunha modernidade regresiva, o triunfo do pensamento groseiro, descivilizador, de entusiasmo de falcóns, o avance dun progreso retrógrado no que as grandes cifras en bo ocultan as persoas e escurecen o ceo, un novo autoritarismo ebrio de popularidade, gloria estatística e virtual, un réxime da distopía. Nacemos nun país esnafrado, onde non había mellor lugar para vivir que o futuro. Os meus maiores coñeceran a guerra e a fame de posguerra. A vida na nosa infancia era aínda moi precaria. A emigración, o traballo arreo e unha atmosfera política e cultural humillante, onde a boca era para calar e os ollos para non mirar, e onde o refuxio era a música, a lingua secreta e o riso popular. Os barcos e os trens só eran puntuais para marchar, cara a América ou Europa. Cando mirabas a liña do horizonte, ás veces pensabas que estaba máis perto a América que a Europa, pero o futuro, estivese onde estivese, estaba connosco. Era algo que nos pertencía, un tempo que podíamos producir, a propiedade máis valiosa. Ben, penso que un dos trazos, non, das sensacións
que temos sería esa sustación tamén da liña do horizonte, esa sensación de erguerse e ver que alguén levou a liña do horizonte, non? Estamos sempre a falar nunha posición defensiva, porque mesmo a palabra, o concepto, a idea de utopía, non, que era algo que era un pan que nos alimentaba, podía ser unha utopía máis ou menos achegada, máis ou menos razoável, pero a utopía era o que estaba por diante, o que estaba no horizonte. Agora vivimos na chamado réxime de distopía, non? É dicir, a sensación de regresión, de retroceso en todo, mesmo na forma que semella paradóxica, pero é real, do que poderíamos definir como un modernismo reaccionario. Ben, vou ler outros anacos que van ir modulando estos conceptos, non? Pero está aí, se pensamos, podemos mesmo ponerlle nome a algunha forza política que representaría ese modernismo reaccionario. É dicir, habería paleoconservadores, habería directamente fascistas ou neofascistas, pero depois estaría un modernismo reaccionario, non? Que recorda moito o manifesto futurista de Marinetti, tamén na época de preguerras, cando xa se falaba, por exemplo, ao mesmo tempo que se mostraba que se facía unha loanza da velocidade do sport, que dicía no manifesto Marinetti, futuristas, tamén seguidos en España, por xente como Eugenio Montes e outros que despois formarían parte da corte de Primo de Rivera, pero é interesante ver como nese período se fala, o futurista inclúe o desprezo á muller, fai un énfase especial na loita contra o feminismo. Un manifesto que se chama futurista e que contén como unha dos seus trazos característicos esa guerra contra a muller. Nese sentido, hoxe tamén podemos falar de como se dá ese modernismo reaccionario, modernismo nas formas e no fondo, nos contidos absolutamente reaccionario. Ben, outro anaco no que pensara para ler era: este conformismo acrítico impediu ver as graves avarías de todo isto. A ditadura resolveuse cunha impunidade total, unha impunidade encofrada en silencio. Falouse moi pouco, case nada, da vida confortável de represores e verdugos, do abandono institucional das vítimas e as persoas desaparecidas, do desentendemento polas crianzas roubadas, moitas arrebatadas ás súas nais nos cárceres, da desatención ás familias expoliadas de diñeiro e bens, dos traballos forzados dos presos políticos en empresas que hoxe algunhas aínda cotizan prósperas, do esquecemento das vítimas dos campos de exterminio nazis, a quen mesmo privaron do seu berce como apátridas, da xente a que se lle castrou a liberdade de creación cultural, a ignorancia da obra universal do exilio, da fortuna acaparada pola patriótica familia do ditador cunha milagrosa posesión de bens do patrimonio público, dende esculturas da Catedral de Santiago e pías bautismais románicas de Moraime, até o Pazo de Meirás, o lugar gozoso da escritora Emilia Pardo Bazán, e hoxe convertido nun almacén de trofeos de caza. Ai, a caza, a idoloxía do estado de vergoña. A impunidade total levou consigo a impunidade moral. Se mantiveron todos os privilexios, se, por exemplo, os xuíces do Tribunal da Orde Pública, a Inquisición franquista, continuaron impartindo xustiza e, na súa maioría, 10 de 16, ascenderon ao Supremo e á Audiencia Nacional, se non se estableceron controis e leis de transparencia para garantir unha democracia eficaz e honesta, como agardar que de súpeto os principios éticos determinasen as relacións entre políticos e empresas? Non era inxenuo pensar que a xestión do sector público e a posterior privatización das ollas da coroa, as maiores e máis rendíveis empresas, se reserían pola lealdade e honestidade debidas ao patrimonio da nación. Todo isto é canallocracia.
Todo isto é rapina e corrupción. A poesía é información básica para ir á esencia dunha época, por máis que se lle ignore. O termo canallocracia foi acuñado por Rubén Darío, que definiu os seus integrantes con criminal precisión poética. De rudos malsines, falsos paladines e espíritus finos e blandos e ruines de lampa que sacia su canallocracia. Cambiou o réxime, pero o estamento ampesco mantívose. Está aí, actuando, en continua metamorfose. Unha parte foi detectada e, non sen obstáculos cómplices, está a ser xulgada. Pero foi imposible trazar unha liña vermella. Ese acordo de consenso e emerxencia e a corrupción encarcunchouse como unha identidade delituosa, cunha democracia corroída onde o diñeiro corruptor financiou campañas electorais e mesmo lle serviu aos corruptos para se pagaren campañas de boa reputación en internet. É propio da canallocracia coidar moito a súa imaxe. Ben, isto é descivilización. A caída do muro de Berlín, o fracaso do ferrusento e totalitario imperio soviético, o triunfal neoliberalismo. Ese período histórico foi saudado como comezo apoteósico dunha globalización feliz. O credo da fin da historia, a profecía oficial de Occidente, formulada por Francis Fukuyama, supoñería o triunfo planetario dunha divindade biface, a democracia e o capitalismo. Mais a globalización feliz foino para o diñeiro volátil e para a expoliación de materias primas, pero non para as persoas. Nas fronteiras das orquestras de países pobres pasaban os instrumentos, pero non os músicos. Que non era o final feliz da historia, iso sabía o até o gato de Fukuyama. Do código de barras da globalización feliz foron caendo a defensa da democracia, a xustiza universal e a mínima moral humanística de garantir o refuxio e o dereito de asilo ás persoas que fosen dunha guerra. No réxime mundial da distopía, os pobres son tratados como culpáveis da súa pobreza, os emigrantes estigmatizados como potenciais delincuentes e os refuxiados como perigos. Un novo supremacismo, non tan novo, unha dereita alternativa, nada alternativa, pero sí xactanciosa, onde o laboratorio de ideas cheira a barbacoa e se churrasca a Declaración Universal de Dereitos Humanos. Ben, todo isto é a produción de medo para poñer en corentena dereitos e liberdades. Todo isto é a asustación da democracia. Aquí a idea central, quizás desta parte do manifesto, resumiríase con un pensamento do escritor suizo Max Frisch, que dicía: democracia significa máis democracia. Penso que é unha boa resposta tamén cando falamos da crise do xornalismo. Eu penso que hai que dicir xornalismo significa máis xornalismo. Frente a esa crise existencial e frente a crise da democracia, evidentemente non as mordazas, non procesamentos nos que se xulga a vontade nos feitos, senón sería a resposta, eu penso, que nos faría vivir mellor, que nos faría avanzar, sería máis democracia. Ben, sou un anaco, porque unha parte central ten que ver un dos capítulos tamén, disculpen as molestias, están nos matando, non referida ao que chama a guerra contra a muller. Hai no manifesto unha serie de anacos, digamos, que focalizan este tema, non? Todo isto é o machismo como sistema. Ou mellor dito, o machismo é o sistema. Un sistema de dominación permanente, unha xerarquía de extensión universal, con ocasionais e minoritarias excepcións de matriarcados, entre aspas, consentidos polos machos e útiles para eles en tempos de guerra ou migracións. Unha dominación transversal e planetaria, común a todas as sociedades, modos de produción e as grandes religións coas máquinas políticas machistas que son as iglesias oficiais. Todo isto é a caza dos ecoloxistas. A defensa do medio choca con moitos intereses económicos,
sobre todo os propios do capitalismo máis impaciente e depredador, que se basean na velocidade do espolio das materias primas. Irrita grandes latifundistas, terratenentes ou empresas que se fixeron coa complicidade política coas terras dos povos originarios. Alporiza os poderosos emporios que se enriquecen coa enerxía, con medios de produción nocivos e penosos para a vida no planeta. Anosa os que teñen o monopolio dos produtos químicos agrícolas que están a intoxicar a terra. Desequilibra a industria cárnica e os que manteñen sistemas cruéis de explotación animal. Encoleriza os que defenden como sublime espectáculo cultural as corridas de touros. Molesta aos gobernos porque os obriga ante a cidadanía a actuar ou similar que actúan para protexer o medio. Non é un movimento sectorial como non o é o feminismo. É o principal freo á distopía e abre paso a outra civilización, a unha liberdade solidaria, a outra forma de relacionarse coas persoas non humanas, os seres que senten e a natureza, a unha economía honesta, a outro xeito de alimentarse e viaxar, a outra vida, a outro pensamento, que a ecoloxía é unha revolución eficaz e pacífica, iso sábeno moi ben os seus inimigos. É significativa a nova criminalidade que ten por diana o activismo ecoloxista, algo denunciado mesmo pola Comisión de Dereitos da ONU, como hoxe en día hai unha prioridade na criminalización e na persecución por parte dos poderes, coa morte de moitos activistas que teñen esta condición común de ecofeministas. Por algo será. Esa moi longa lista de mortos e desaparecidos. Esbirros da distopía asesinaron a tiros a Berta Cáceres en 2016 en Honduras, ecoloxista, feminista, líder indigenista e líder na oposición á presa da Guazarca, que inundará e destruirá a vida das comunidades lencas que habitan esos vales. Tiña 42 anos e era nai de 2 varóns e 2 fillas. Estaba ameazada, moi ameazada. Foi abatida coa complicidade dos poderes que deberían protexela. Se digo Berta Cáceres, sinto vergoña. Se digo Berta Cáceres, sinto esperanza. A súa xente segue loitando. Disculpen, porque eu creo que eran moitos anacos, como era o conto daquel paisano que chamou o notario para deixar facer as últimas vontades e dixo: vou deixar 1/3 a María, 1/3 a Francisco, 1/3 a Xoán, 1/3 a María José, 1/3 a Cesario, 1/3 entón o notario dixo: serán moitos terzos. E dixo: sí, pero non sabe vostede o grande que é a Leira, non? Entón eu me parece que collí moitos terzos e vou rematar con este terzo. Contra todo isto, contra a distopía e a vergoña, hai palabras balbuceantes, cosas vagabundas, indómitas, na escuridade, chamuscadas, tropezando coas lámpadas, caendo polos patios, xirando o dial como un muiño, raspas de palabras, encrespadas, divagantes, errantes, desesosas de poñer a liberdade no corpo da linguaxe. Que prazer erótico no padal. Gústame este poema de preguntas de Lawrence Ferlinghetti. Fillos de Whitman, fillos de Poe, fillos de Lorca e Rimbaud, ou as escuras fillas, poetas doutro alento, poetas doutra visión. Quen de entre vós aínda fala de revolución? Quen de entre vós aínda desfecha os cadeados das portas? Un xornalista alemán chamado Karl Marx, de 25 anos, loitador pola liberdade en Prusia, escribe unha carta a un editor amigo, Arnold Reuss, na que se lamenta dun país afundido no bochorno, o que podería redimir a vergoña. Mirarame vostede sorrindo
e preguntarame: e que saímos gañando con iso? Coa vergoña soamente non se fai ningunha revolución. Ao que respondo: a vergoña é xa unha revolución. A vergoña abre paso. A vergoña ábrelle paso á esperanza. A esperanza non se espera. Hai que arrincarlla dos brazos ao conformismo. Ábrelle paso á pulsión do desexo fronte á depresión na que nos quere ver o retroceso. É unha tarefa erótica a que non podemos renunciar. Producir outro tempo. Producir esperanza. Esa palabra que non sente medo cando escribes. Este é parte do manifesto. Despois, como comentei, desenvolvese este manifesto en cada seu capítulo, non? Con esa parte que trata a España do capitalismo máxico, fundamentalmente centrada na corrupción. Sabemos que hai moitos tipos de corrupción, non? Pero que, digamos que é unha corrupción sistémica, non? Que mesmo, como se comentou, finanzou campañas electorais sen que iso tivera unha relevancia penal. Hai outro apartado sobre o xornalismo. Viva o xornalismo, cabrones. É unha pintada que vin en México, non? Onde o xornalismo hoxe en moitas partes do mundo, cando realmente ten o acento da verdade, pois é un oficio de risco, non? Traballase na línea de risco, ou senón nesa parálise, digamos, na derrota, non? Existencial. Pero hai lugares onde realmente facer xornalismo é xogarse a vida, non? Estamos a falar de dúcias de xornalistas asesinados, por exemplo, en países como México, non? Que agora vive un momento de certa esperanza, non? Falamos de, por lo menos, vive o que eles chaman unha revolución das conciencias, non? Despois da vitoria electoral de Morena, que é algo máis que un resultado electoral, non? A mí impresionoume moito ver o que había ali, non? Nese país que mesmo foi definido como unha, todo México é como unha fosa común, non? No que continuamente aparecen asesinados, non? Como a guerra do narco foi unha disculpa para justamente eliminar espazos de resistencia, en moitos casos asesinar a líderes indígenas, sindicais, persoas que se opuñan tanto ao narcoestado, non? Como aos poderes tradicionais, non? Entón, nesa idea de vivo xornalismo, penso que é unha cuestión tamén clave no noso tempo, no noso país, que pode ser motivo de palestra fundamental, non? Hai outra parte que se refire a cuestión para mí tamén decisiva da memoria, que leva por título "Que futuro lle deixaremos aos nosos antepasados, aos nosos antergos", non? Ben, é unha pregunta irónica, por suposto, porque vemos que mentres hai unha continua crítica, non? Sempre se impediu realmente ese proceso de reparación e verdade e de justicia que significa a memoria histórica. Realmente había outro xeito de facer memoria, que é a desmemoria, e mesmo o que chamaríamos unha contramemoria activa, non? Aquí unha parte do libro describo, porque ben, a raíz dunha noticia na que se falaba o ano pasado de que era a exposición do cardenal, dedicábase unha exposición en Toledo, na Catedral de Toledo, pero tamén noutros espazos de Toledo, en outros espazos en España, a memoria do cardenal Cisneros, non? Que se puña como exemplo non só de príncipe da Iglesia, sino de
polo seu papel político, de poder fático que tivo, e dixen, eu puximos ver, non? Fixen unha viaxe ali a Toledo, vimos ver de que vai esta exposición, que na televisión española, nese intre, presentouse como a principal exposición histórica durante moitos anos, da década, non? E ben, no frontispicio, coincidindo coa entrada na catedral, había unha lenda na que se decía que o cardenal Cisneros, home principal na época dos reis católicos, a mellor época da historia de España. Era como nos recibían neste tempo, ali aquela exposición na que apenas era unha anécdota a referencia á expulsión dos judeus, non tiña prácticamente ninguna relevancia. En fin, fíxome pensar moitísimo, ademais foi inaugurada por un dos nosos reis, porque, claro, o tema que comentaba antes do boomerang é que tiñamos isto da monarquía, como cando se fixo a suposta abdicación, tiñamos un rei, era como ter un vello boomerang, non? O que pode pasar co vello boomerang é que o tiras e venche de volta e tes o vello e o novo, non? Xa tes dous boomerangs, non? En fin, pois un dos boomerangs foi ali a inaugurar a exposición, non sei se a exposición esta do cardenal Cisneros, da que xa digo que saín, digamos, ben esclarecidos sobre o que significaba para algunha senta memoria, non? É dicir, fundamentalmente, trátase dunha contramemoria fronte á reivindicación, pois, de todo o que significa unha tradición que hai e moi profunda, non? De inconformismo popular, de loitas populares, de loitas contra a injusticia, por suposto. Aquí temos un exemplo histórico clarísimo potentísimo dos irmandiños, pero despois está toda unha tradición, unha corrente de fondo que sistemáticamente se foi tapando. Eu penso que unha das razóns de por que no que chamamos España, no libro está escrito con H, como escribió Castelao, non? Digamos, porque os períodos de liberdade son tan curtos, de procura da liberdade, non? Son tan curtos. Temos unha república, unha experiencia de república federal que foi moi avanzada no seu tempo, non? Todos sabemos que foi como un efímero soño, non? Pero que eran avanzada no seu tempo, como eran avanzadas como moitísimas loitas sociais, non? Ose falar de federalismo algo así como declararse aquí, pois, cuáquero. Eu teño esa sensación, que refalo do federalismo de ser un cuáquero, non? Que, por certo, o último asesinado executado pola Inquisición oficial, a Inquisición como tal, Inquisición, nos anos 1820, foi un mestre cuáquero, un mestre do País Valenciano que era cuáquero, e os cuáqueros e as cuáqueras formaron parte do servicio, digamos, de atención, de axuda sanitaria, de axuda humanitaria durante a Segunda República Española, non? Ben, temos esa tradición de unha república federal, unha Segunda República que foi realmente no mundo unha referencia de esperanza. A prova é que podemos definir o que se chama Guerra Española. Eu penso que foi de facto a primeira guerra antifascista, non? Foi un episodio claramente da Segunda Guerra Mundial, e así o viviron pois toda a xente, digamos, sensible, toda a xente comprometida no mundo inteiro, non? Ben, poderíamos falar de todo un historial, tanto no mundo intelectual, cultural, como aí nese período se cruzaron todos os ventos, pero ao que ia a idea de por que os períodos de democracia e de esperanza son tan breves, tan curtos, non? En situacións, digamos, tan intimidatorias, en situacións tan de risco,
E eu penso que a razón non é que non teña forza de abondo ese sentimento democrático, ese sentimento revolucionario, falando no sentido de revolucións positivas, de rebeldías eficaces, non? Ese sentimento utópico, senón justamente son tan breves, tan curtos esos períodos, porque hai unhas elites e unhos poderes, non? Que teñen medo do seu povo, que sempre tiveron medo do seu povo, nunca confiaron no seu povo, e o seu povo evidentemente non podía, o povo non podía confiar neles. De feito, podemos falar da guerra española ou da primeira guerra antifascista, como tamén, por outra parte, unha guerra colonial, non? Un exército español que conquista a última colonia que se chama España. Entón, está o tema da contramemoria, da memoria histórica, este tema que xa comentamos antes da guerra contra a muller, disculpen as molestias, están nos matando. Eu penso que o que está a pasar tamén é unha corrente de fondo que non son quen de ver, non? Porque unha tarefa ou tamén unha obriga que sentín ao escribir este libro era de intentar ver aquilo que non está ben visto. O que non está ben visto é porque está tapado, está oculto, non se deixa ver, ou está agochado tamén, non? Como resistencia, pero tamén o que non está ben visto é aquilo que representa un desequilibrio para a sociedade ben pensante, non? Que representa un inconformismo, non? Un vento incómodo que abanea este tempo putefacto, non? Que abanea esa torre de marfil. Outro espazo sería a sangue debaixo das multiplicacións, no que se refire, no que se trata do que poderemos definir como abaratamento humano, non? Este incremento das desigualdades, esta sobreexplotación, no caso da muller tamén, no caso, por suposto, de outras de persoas e de moitos homes, pero que mesmo no da muller agrava a súa condición de marginalidade, non? Digamos que en xeral a muller está full time, está traballando 24 horas, non? Porque todo é traballo, todo o tempo é traballo, non? Fora e dentro da casa, non? Mas tamén esa sangue debaixo das multiplicacións referirse a todas esas desigualdades que se van incrementando, tamén a estigmatización, non? Que se dá do pobre, esa idea que temos antes de que introducir, non? A idea de que o pobre é culpável da súa pobreza, é o que nos leva tamén a cuestionar os espazos de estánse ponendo en quebra, estánse esnaquizando os espazos de convivencia, é dicir, as cidades configúranse non como lugares comuns, ou non teñen tanta importancia os lugares comuns, como o que chamaríamos guetos, non? Espazos fronteirizos, non? Donde van levantando esos muros. Todos sabemos que vivimos nunha sociedade de valados de muros, non? A veces invisibles, non? Pero están aí. Ben, está tamén outra parte que se refire especificamente a Cataluña, que se titula Eu non quero ter un inimigo. Despois ven outra no que trato a situación do ensino, o que chamamos as novas tecnoloxías, este capitalismo da vixilancia, en que, aparte de ser usuarios, somos, digamos, pagamos nun doble sentido, porque somos tamén materia prima, é dicir, pagamos para a tecnoloxía, pagamos polos aparellos, pagamos polos servizos, pero mesmo naqueles que presuntamente estamos utilizando gratuitamente, o que son un vehículo para que nós somos os produtores, somos os que achegamos información, sentimentos, emocións que van a ser explotados e mesmo revendidos, non de forma retórica, senón realmente, como sabemos, o gran mercado dos grandes mercados do futuro é a venda da nosa información, de todo aquilo que facemos con esas novas tecnoloxías, con nosos aparellos. Eu penso que está ben a definición, unha posible definición como a economía da vixilancia.
Poderíamos ilustrala co que chaman unha das últimas modas, que é sleep number, que é un tipo de cama inteligente. A cama inteligente o que supón é que véndesenos como outros electrodomésticos inteligentes, porque van nos axudar moito. É dicir, nos imos dormir, esa cama vai estar medindo a nosa tensión, vai estar facendo un seguimento de con que nos deitamos, tamén nos axuda nese sentido, vai a como respiramos, e o que soñamos tamén, de algún xeito, a través das vibracións de todas neurolóxicas e tal. Iso vai a ir a unha central, en teoría para axudarnos, se temos algún problema, na noite, non damos chegado ao bañeiro, non? Entón, o que pasa que tremendo, non? A información que estamos dando até o último recanto da nosa intimidade vai ser utilizado, por suposto, para que o día seguinte prendamos o móvil e vexamos que nos recomendan unha boa clínica para a próstata. Ben, estamos nese mundo de abaratamento como traballadores e traballadoras, sobre todo, e abaratamento do ser humano en sí, non falamos xa coa robótica e todo isto. Cando os animais falan, esa parte referida a ecoloxía, máis non só a ecoloxía no sentido de denuncia, sino tamén o que eu penso que representa unha nova civilización, unha nova relación dende logo con a natureza, que non sexa destructiva, replantexarse mesmo, eu penso que vai replantexar, ten que facernos replantexar a economía, digamos, o xeito de traballo e o xeito de explotación, o xeito de relacionarnos con recursos, iso dende logo, pero tamén o xeito de relacionarnos con todos os outros seres. Habría que facer xa un censo. En Galicia non só vivimos sapiens, entre aspas, o de sapiens, non? Viven aves, migrantes e non migrantes, viven seres que senten, con memoria, con seres salvaxes que non queren formar parte, digamos, do mundo domesticado. Todos eses seres deberíamos saber de algún xeito quen son, e non pertencen a ninguén, non pertencen aos cazadores. É algo alucinante, non? Vivir nun mundo en que cada certo tempo dase unha batida na que morren 70 ou 100 ou máis raposas e raposos, non? Seres así, digamos, dun xeito auténticamente brutal, que son tratados como unha propiedade particular, cando forman parte do mesmo espacio, conviven connosco. Eu penso que é unha cuestión fundamental, non? Para poñer tamén o ser humano, os sapiens, no seu sitio, saber que somos copilotos da natureza, non somos os únicos os xefes da locomotora, non? Despois, a outra parte da literatura escrita na beira, ben, no que justamente a reflexión central teria que ver con isto que comentei ao principio do compromiso. Que significa, non? O compromiso. Para min, escribir é escribir na beira. Somos, de alguna forma, tamén, este pobo podese definir como aqueles que viven no cantil, no acantilado, non? Loitando, non no sentido só da xente mariñeira, da xente da costa, non? Na que o mar forma parte do noso hábitat, é o noso fogar, non é algo extindido, senón que realmente históricamente somos un pobo de acantilado, un pobo de cantil. Eu penso que hai que escribir no cantil, na beira, porque tamén é aí onde podes ver outras beiras, non? E tamén podes ir máis alá, podes ir sempre alén, non? Hai un capítulo, un traballo, un homenaxe tamén neste sentido, porque que é mellor para ilustrar ese escribir na beira que Paco Souto, non? A quen todos lembramos con moita emoción. E, finalmente, pois hai unha parte de aforismos, de microrelatos, que é Herbas de Cemo.
chamolle Herbas de Cego, é un dos xeitos de chamar as estrugas, as ortigas. Ben, penso que ten algo, é unha ferramenta fundamental para min o escribir tamén a ironía, o humor, mesmo para definir a esperanza, non? Podemos botar man, ese remato, dunha declaración que fixo un mariñeiro a quen entrevistaban na radio despois dun naufraxio. Desapareceran 2 compañeiros, estábanos a buscar, xa pasaran 3 días, había casi nulas posibilidades de encontrarlos, por non decir ninguna, de encontrarlos con vida. Entón, eu escoitei, iba conducindo, iba escoitando a radio cara a ese lugar para facer información, e quedei, digamos, de súpeto, tiven que parar o coche porque preguntoulle o xornalista, preguntou, pero vostede entón aínda ten esperanza. Entón, con esa cortesía e amabilidade que ten a xente, a paciencia que ten moitas veces con nós, con os xornalistas, non? Especialmente con algúns, respondeu, xa digo, con amabilidade, non? Iso, home, esperanza sí, pero é unha esperanza negativa. Gracias. Creo que te entendí, falabas de capitalismo básico, non? Como unha definición, facendo un pouco xogo de palabras, capitalismo básico, saber un pouco en que consiste esa... Sí, ben, evidentemente é unha ironía, non? Falar de capitalismo básico, ben, adoitamos utilizalo tanto na literatura, a min non me gusta tampouco na literatura, non? Puido ter unha utilidade no seu momento, como tampouco me gusta definir unha xeración por boom, non? Hai un libro feito por autores, sabes, autores así de Latinoamérica, que se titula De Macondo a Mac Pondo, non? Entón cuestionan toda esta historia do realismo máxico, e eu penso que ademais, se leemos a obra, sería Cunha, non? No que se sitúa esa corrente que 100 anos de soidade, realmente para mí é un libro que é extraordinario e é moi realista, e que hai sempre esa confusión, non? De pretender que o realismo hai unha visión como moi sibarizada, moi achicada do que é realismo, non? E mesmo hai tamén un tratamento un pouco paternalista, digamos, nestes povos, porque tamén eu a primeira vez que publiquei, que se traduciu, neste caso alemán, unha novela que era Salvase Compaña, e que puxeron moi ben, a crítica tratou moi ben, pero sempre facían referencia nos titular un realismo máxico do mar, ou así, o realismo máxico europeo, non? E dicía, pero por que máxico? É máis realista que isto, porque os animais falan, era realismo máxico, non? Pero dende cando, o que pasa é que non os entendemos, pero os animais sempre falaron, non? Sempre falan, entón, quero dicir que é unha visión, iso falado tamén dos circos concéntricos, de que a realidade só se ve un círculo máis pequeniño, cando a realidade tamén formarían parte da realidade a literatura, os nosos sonhos, as nosas esperanzas, as nosas lendas, a memoria, en fin, a imaginación tamén forma parte da realidade. As cousas, gran parte que nos arrodean, son froito da imaginación, non? Hai como unha segunda, unha terceira natureza. Ben, entón, a cuestión é que non me gusta nada iso de realismo máxico, entón é unha especie de resposta, digo, ben, o que hai é un capitalismo máxico, non? É un capitalismo máxico porque a súa fórmula, ademais, podería ser, abreviando, sería velocidade, cobiza, máis velocidade, non? É un capitalismo que vivimos
de xeito moi intenso, non? E que isto pouco en crise, pero vemos que é un modelo que non se variou, basicamente, e no que realmente os resultados mídense pola acumulación. Por iso ten tanta importancia a economía gris ou a economía directamente delincuencial, non? Como sería o narcotráfico, sería a corrupción. Son áreas de economía que, se medimos en cifras, o que significan hoxe os paraísos fiscais, o que significa esa área gris que se mestura cada vez máis coa área delincuencial, non? Basta difuminar, esvaecer as fronteiras. Entón, estaríamos falando de un sector dominante, digamos. Mesmo, ás veces, a política semella que como un sector minoritario dentro da economía, non? Que pode facer algo, pero moi pouco, non? Entón, como chamarlle a iso? Como chamarlle, se a cocaína son os polvos máxicos, pois o capitalismo máxico, non? Que ten esa mesma fórmula. É dicir, o neoliberalismo, neocapitalismo, podemos tamén utilizar a mesma fórmula, é a cobiza máis velocidade. Non importa o medio, non importa que sea porque evidentemente si hai áreas de economía honesta, non? Por suposto, pero que están como moi... todos sabemos o que pasou aquí co plan eólico, o que pasou coas enerxías alternativas, non? De súpeto de ser o non vai máis ser un modelo, un referente, alguén dixo parouse o conto, non? E ben, parece que agora quero se retomar, pero onde vai o tempo perdido? Como se retoma iso, non? Cando, para min é significativo, foi o capitalismo básico, non lle interesaba iso, non? É máxico que de repente desaparezan dos grandes bancos públicos en Galicia e apareza un que vende Venezuela e diste, pero isto sí que é máxico, non? Porque de Venezuela non só poden vir cousas malas, non? En fin, a ver se co tema da sanidade nos venen os médicos cubanos que queren votar de Brasil, non? Que votaron de Brasil. Eu penso que hai que convencer a Rajoy, a Feijóo, de que traia os médicos cubanos para aquí, para seguir co capitalismo básico. Sí, yo quería plantear, porque para luchar contra todo esto que has comentado, ¿no? Pues hay varios puntos, el tema de la igualdad entre las mujeres, bueno, la igualdad en general, la naturaleza, como se está planteando, ¿no? Todo esto. ¿Qué postura individual crees que se debe tomar de forma cotidiana desde la profesión de cada uno? Claro, porque a la hora de escribir, bueno, pues sí se puede denunciar, pero luego hay otras cosas en la vida cotidiana que hacen que sin que tú quieras no te quede más remedio que tirar de todo esto, ¿no? Con lo que nos estamos metiendo. Entonces, ¿cómo podríamos hacer individualmente, desde tu punto de vista, para que todo esto vaya cambiando poco a poco y sin que suponga volverte un ser marginal, ¿no? Dentro de esta sociedad? Ben, a veces sí, a veces es marginal, non é a tua culpa que seas marginal, é dicir que poden ser os outros ou outros que te marxinan, non? Entón, eu penso que nesas posicións de resistencia son vitais, foron vitais para nós. Hai unha idea de Walter Benjamin que tamén é básica no libro para min, que o que ele chamaba un acordo, existe un acordo secreto entre xeracións. É dicir que malia toda esa desmemoria de que falábamos e todo iso, hai momentos cando semella que todo está, digamos, atado e ben atado, non? Esta fórmula tremenda, non? Que se utilizou cando semella efectivamente que todo vai para atrás e que está de moda. Volvo a dicir cunha historia que lín hai pouco de Picadillo que me gustou moito, que está de moda quedar co cu aire, non? Porque Picadillo, como sabedes, que foi moi coñecido como
Agrónomo é autor de maravillosos libros de receitas, hai moitas anécdotas referidas a él, foi un gran xornalista, ademais de alcalde da Coruña. Como alcalde da Coruña tivo un detalle, unha característica que penso que é importante, xa que estamos a falar de memoria. Ele era do Partido Conservador, xa por herdanza do pai, por continuación do pai, que era un abogado penalista bastante coñecido, Luciano Puga, que foi o defensor, por certo, de Curros Enrique. Ben, entón, Picadillo, o pai despois meteuse no Partido Conservador, estamos falando da alternancia, da época da restauración, e no que os alcaldes o nomeaban directamente, o de votar era un plano máis ou menos. E entón foi nomeado alcalde da Coruña en dúas ocasións, e na última coincidiu co 17, con todo o que significou o 17 de folgas, de revolucións, que desde logo non sucederon no ámbito local da Unión Soviética, senón do que sería a Unión Soviética, senón que se deron mundo adiante, por todo o mundo de folgas. E na Coruña, que, como sabedes, había un movimento social e obreiro moi forte, pois foi unha das principais plazas na que houve unha folga con moito seguimento, moito apoio popular, e el foi o único alcalde en España que apoiou esa protesta social, dado a carestía dos prezos nos produtos básicos, ele o explicou moi ben e todo iso, e apoiou nun comunicado oficial esta cuestión, e inmediatamente foi cesado por Eduardo Dato, e tivo esa honra, Picadillo, de ser cesado, e entón presentouse unha manifestación de 10.000 persoas, acudiu á súa casa con berros de apoio, e el dixo que aquel día fora o máis feliz da súa vida. Non foi o día que comeu patacas recheas de pasariños e sílabos, cousas desas recetas que tiña. Dixo que ese fora o día máis feliz da súa vida, cando se reencontrou co povo, digamos. Ben, bueno, en parte é unha resposta, quero dicir que tamén ás veces temos que pensar en que un ten que saber rebelarse contra si mesmo, todos temos pregues de machismo. Eu aquí non estou falando escape, estou exponendo o que me parece que está a pasar no mundo, e que no que eu teño unha posición tamén, como moita xente, contradictoria, dende logo, como cada quen teño uns pregues de machismo e tal, pero trato de cando os detecto, ou trato de detectalos, trato de ver o que non está ben visto, intento, ou que mo fagan ver, que é o máis necesario sempre. Ben, iba a contar, menos mal que non dixen o primeiro de todo, que non cheguei aquí, que ia ser breve. Vou contar brevemente a historia de Picadillo cando vai ao seu sastre, Chinto, creo que se chamaba, que era o sastre habitual del, e entón el levaralle a tela uns días antes, ou levarana para Picadillo, para Puga, e entón chamou o sastre para que fora, mandou recado para que fora a probar, e presentouse ali, e entón comenzaron pola chaqueta, e entón a chaqueta non daba pechado, faltaban dous palos, e di Picadillo, Chinto, que isto non vai, e di, é a moda, señor Puga, é a moda. E dixo, entón foron coas mangas, e as mangas quedaba a camisa aquí, e as mangas por aquí, e dixe, é a moda, señor Puga, é a moda, vostede non viu, que andan por aí de tantas revistas, estamos, é a moda. E entón foron co pantalón, e o pantalón chegou aos xeonllos, entón, e dicía, eu tirando por un lado, e o sastre Chinto tirando por outro, pero non había maneira de que subira. E dixenlle, mire, será a moda, pero eu que ocupo fora non vou. Entón, isto ven a conto tamén de Picadillo, pasamos a Johnson, porque do xornalismo, porque chamou a un xornalista que era editor, bueno, tiña un papel relevante no New York Times, dos xornalistas máis importantes nese intre, e o presidente Johnson, que contra as súas declaracións incrementara a presenza militar no Vietnam a forma brutal, e entón mesmo fixera unha operación de falsa bandeira, que se chama,
para justificar esa intervención. Tamén vivimos tempos de falsa bandeira, en que determinados feitos utilízanse para ter outras maniobras e para upar determinadas políticas, non? Entón, aí neste caso, foi unha operación de falsa maniobra en que montada polo propio exército americano, pola CIA, para que fora un presunto ataque que non se producira por parte do Vietcong e justificou o envío de centos de dúcias de miles máis de persoas, etc. Entón, empezou a sospeitar a prensa, antes dos papéis do Pentágono, empezou a sospeitar este xornalista que vos digo escribiu no New York Times apuntando de que aí había sospeitas de que aquilo non era como se contaba por parte oficial, non? Entón Johnson chamouno e intentou non convencer de que estaba a facer o correcto, de que estaba a facelo pola patria, que estaba a facelo polos intereses dos Estados Unidos, de que iso era o que correspondía facer. E entón o xornalista quedouse mirando e dixo vostede o que quere é que lle salve a cara. E dixo Johnson, non, o que quero é que me salve o cu. Estaba sentado ali na poltrona da... Ben, xa temos de cu bastante hoxe. Entonces tomamos de acuerdo, general. Non, a resposta a iso, algunha das ideas que se pode facer, evidentemente ten que ver, eu penso que é fundamental non estar, digamos, non só responder pola moda, non? Eu penso que esta idea de ver o que non está ben visto, é dicir, de que non se presten os lentes, de que tenes a tua propia olhada, de ter do espertar, de practicar o espertar, un espertar cotidiano. Penso que é fundamental pensar a idea esa de vivimos un tempo uniforme, producido, un tempo que nos ven de fora, no que se nos marca, se mira que hoxe temos que falar disto, agora hai que falar disto outro, agora hai que producir isto, agora hai que mercar isto, agora hai que tal, non? Un tempo que vai, digamos que un tempo oficial, un tempo uniforme, ademais, que nos abranga a todos, que nos mete a todos dentro do escaparate, non? Estamos metidos dentro do escaparate do gran centro comercial, da gran mole, non? Estamos aí dentro, estamos por unha parte fora, pero tamén xa estamos dentro, non? Entón, penso que é fundamental a loita por producir o propio tempo. Por producir o propio tempo. Ben, estou falando de cousas que se vean que son posicións moi individuais, non? Pero, dende logo, é aí onde podemos encontrarnos. Por exemplo, fronte á idea dicía Orwell que o próximo fascismo vai vir a bandeira da liberdade, vai dicir, somos a liberdade frente a esos comunistas rosos, esa xente que quere que fala que quere crear espazos comuns, que fala do común, comunista. Agora vemos en Brasil como xa se vai contra os movimentos en terra, xa non é un partido político, só unhas ideas claramente definidas, senón xente que está a crear outra sociedade en terras que estaban abandonadas, improductivas e todo iso. Pero o problema xa é que exista ese espazo común, que exista os lugares de encontro, que exista a axuda mutua. Entón, que pasa? Que esa idea de liberdade é unha bandeira falsa, por suposto, esa da que falaba Orwell, porque elimina completamente a dimensión colectiva, a dimensión cívica da liberdade. É dicir, a liberdade, por suposto que hai un erro equivocado, podríamos dicir, un erro de gran calado en
revolucións e movimentos revolucionarios que nos precederon, non? No tratamento da cuestión das liberdades, non? Algo que, por exemplo, temos moito que aprender, penso que estudar e buscar fontes e síntesis no que foi a tradición libertaria, por exemplo, en Coruña tan importante, non? Entón, eu penso que sí que podemos falar dunha liberdade solidaria e tamén podemos falar dunha rebeldía eficaz, non? Porque, bueno, ben, a palabra rebeldía pode, eu penso que xa está ben un decir non, non? Decir non a isto, eso do escribinte de Melville, non? Cando di ante unha orde por parte do seu superior, vai dir que eso, por exemplo, podese dar en, pensamos nos medios de comunicación, sen día, non? Ti sempre podes decir, ao mellor non podes, digamos, non podes escribir todo o que che gustaría ti contar nese índice, pero unha rebeldía eficaz é dicir, prefiro non facer isto, é dicir, prefiro non facer aquilo que vai contra a tua conciencia, non? Aquilo que non ten o acento da verdade, que non ten a verdade nin o acento da verdade, é dicir, que é directamente unha manipulación, non? Entón, penso que en cada eido da vida podemos intentar que o non sexa tamén un sí a outras cousas, non? Iso que no Home Rebelde expresaba Camus, non? Que dicía, o primeiro, a gran revolución é xa decir non, que podemos equiparar aquí ese sentimento de vergoña, pero isto non pode ser, cantas veces o sentimos, non, aquilo que vemos, cousas na rúa e tal, pero isto que pasa, non? Como é posible, non? Que se den estes abusos, que se den tal, pero ese non xa pode conlevar ver as cousas que poden ser de outra maneira, non? En cada un dos eidos, non? E aquí hai moitas loitas, está a haber moitas loitas, que dicir, que penso que parte do problema que temos é que se transmita o virus da desmemoria, non? Contaba Cunqueiro que había unha das doenzas na Escola de Traductores de Toledo, que había doenzas profesionais, unha delas era que nos pergameos aniñaban, eran lugares, digamos, tiñan un bo clima, un tipo de mosquito que cando o traductor, que estaban horas e horas ali traballando, abría a boca, non? O mosquito aproveitaba para introducirse coa boca e borraba unha das linguas que traballaba o traductor. Entón, claro, se ti traduces do latín ao hebreo, borranse o latín, ou borranse o hebreo, pois era a peor doenza profesional. Entón, dicían que estaba causada por un mosquito de desmemoria, non? Dirá alguén, realismo máxico. Iso nada, iso todos sabemos o que pode pasar se abres a boca. Entón, pois frente a desmemoria, cultivar a memoria, claro. Eu con a memoria alucino, non? Porque sempre tivo boa prensa a memoria, non? Decíase dunha persoa, non, pero ten boa memoria, xa non llevan as pernas, xa non sei que, ten moi boa memoria, está de maravilla. Pero agora con a memoria tens que andar. Pero é a memoria histórica ou é a histórica? Non, eu creo que toda memoria é histórica, non? Cando digo que non hai memoria histórica, non hai memoria colectiva, pero en fin, por iso ven esta idea de Benjamin do acordo secreto entre xeracións. Sempre chega un momento en que a xente vai recuperar a palabra xustiza. En algún sitio está, e vai a poner en pé. Cando se confronta ca injustiza, non? Está, digamos, aí sí que hai un ADN na humanidade, non? É unha de feito do que está feita a mellor madeira
humanidade. Ben, facemos máis intervencións. Non, só o fío de que falabas antes de corrupción, narcotráfico, gustaríame un pouco que explicases no teu libro Vivir sin permiso, non? Deses contos common que maybe termineches ou colaboraches ou na serie televisiva desta protagonista Nemo Bandeira. Ben, son tres historias que penso que definiría como novelas breves, porque non son tampouco contos, non son relatos, non? Teñen máis de 50 páxinas cada unha das historias. En francés existe o xénero da nouvelle, a parte do romance, que sería novela. A nouvelle definen con máis precisión isto, porque digamos que ten, para min, a mellor definición das mellores definicións que oín de conto, e hai moitas e boas, non? Pero unha de Rafael Dieste no limiar a Arquivos de Atrás, non? Cando compara o conto, di que o conto é como unha velaíña alrededor da lámpada, que son as borboletas da noite, que están, bueno, voan, pero loitan tamén coa luz. Entón o conto sería ese bo que loita coa luz, de súpeto apágase a luz e remata o conto. Pareceme que mesmo técnicamente unha boa, porque dentro primeiro nun conto ten que estar vibrando o final, ainda que sexa sorprendente despois o final. A novel, neste caso, estas historias teñen máis, digamos que non hai unha súa trama, ten máis a forma arbórea, non? Hai máis, afóndase máis na complexidade dos personaxes e todo iso. Son tres historias diferentes, pero na que están, unha que o medo dos ourizos, despois esa que se titula Vivir sen permiso, e unha última no libro que se titula Sagrado Mar. Son diferentes os protagonistas, pero hai unhas cuestións comuns que tamén son comuns a contra todo isto. De algún xeito, eu penso que un libro, ficción ou poesía ou ensayo pode ser, digamos que son fósforo un libro para outro, sabes? A min axúdame moitísimo estar escribindo. Mentras escribía isto, facía o que sei, haikus, que se chamaba insurxentes ou algo así, ou faz tal, e axúdanche eses pensamentos poéticos que a mellor están, semellan un pouco noutra. Vou ler algún despois ao final, se hai tempo. Axuda moito. Entón, as ideas básicas que hai aí, que latesan, son ficcións, non son teoría, son historias, pero está a desobediencia, a construción da desobediencia, a cuestión da liberdade e a cuestión do poder. Entón, o relato de Nemo Bandeira sería a construción do poder. A construción do poder. E a construción do poder dunha persoa que pasa de ter unha orixe, digamos, a partir da súa condición de home do mar, que dá o salto como persoa un trasente, pois vai ate que el, unha persoa con inteligencia, con habilidade, como moitas destas persoas que se converteron en narcos, pois, o que cabezaron organizacións deste tipo, pois, digamos, el vai se convertendo en outra cousa, vai branqueando o seu pasado, e convertese nun prócer local que borra as súas pegadas, que pasa a formar parte, mesmo polo casamento, con unha persoa da aristocracia, do que chamamos aristocracia do mar, ou aristocracia da sardina, que pasa a formar parte dun estatus no que a construción do poder aí vemos como o poder non é a posesión de riqueza, ou non é só a posesión de riqueza, de signos de riqueza, de grandes mansións, de carros, de, en fin, do que asociamos normalmente aos signos de riqueza, non? Senón que unha vez que existe ese poder, o poder hai unha adición, é dicir, que a droga non é a cocaína, a droga é o poder, non? Entón, o poder cada vez quere máis, é dicir, porque a droga noutros tempos ou a mercadoría noutros tempos
Na lei seca, por exemplo, era o alcohol. O alcohol aquí agora non parece que teña problemas, pero deu lugar, prácticamente 2 anos de lei seca nos Estados Unidos, deu lugar, mirade o cinema que deu lugar e tal, porque foi un motivo, con mellores e peores historias, pero foi un motivo para afondar na condición humana cando se presentan, digamos, esas circunstancias límite, non? Entón, a construcción do poder, o que quere, a fin, o verdadeiro poder, o que quere mercar as vontades, dominar, a palabra é dominar, e por iso é tan importante en política, no xornalismo, loitar contra esa concepción da política como un xeito de dominar, esa concepción do xornalismo como un xeito de dominar, esa concepción de exercer un plantexar, volver a idea da axuda mutua, do servizo público, de todo iso que é tan molesto para ese neoliberalismo. A propia Thatcher dixo a sociedade non existe. Que é iso de sociedade? A sociedade non existe, existen os individuos. Entón, por iso molesta tanto, porque penso que hai que defender as liberdades como máis alá de calquera oficialmente liberal, ou que leva só a insignia de liberal. Hai que defender as liberdades persoais totalmente, a liberdade de expresión, a liberdade de pensamento. Mark Twain dicía, nós temos 2 agasallos maravillosos que nos deu a providencia neste país, Estados Unidos: a liberdade de pensamento e a liberdade de expresión, e tamén a cautela para non exercer ninguna delas. Entón, están para exercer esas liberdades, non poden ser só tal, e non pode molestar que mesmo a palabra contraria que moleste, non? Digamos, moleste calquera posición, para iso está. Pero está, o que non se pode esquecer, é a liberdade solidaria, a dimensión solidaria da liberdade. Sin iso somos medio, só somos iso, estamos decapitados, estamos sen cabeza, e sen mans. As mans están para nacer, a nosa anatomía é para abrazar, non é para pelesar. Sobre a produción de medo e de como se... Hai moitas cosas. Quería lervos un texto moi breve de Eduardo Galeano, do libro dos abrazos. Dicía agora, somos para abrazar. E que, ben, estes días, así, revisando algunhas cousas, volví a encontrarme con este texto e non sabía a verdade de onde meterme. Deume tanto medo. A Ramona Caraballo la regalaron, no bien supo caminar. La regalaron a ela. Alá por... Bueno, vou ler en castelán de Galeano. Allá por 1950, siendo una niña todavía, ella estaba de esclavita en una casa de Montevideo. Hacía todo a cambio de nada. Un día llegó la abuela a visitarla. Ramona no la conocía, o no la recordaba. La abuela llegó desde el campo, muy apurada porque tenía que volverse enseguida al pueblo. Entró, pegó tremenda paliza a su nieta y se fue. Ramona quedó llorando y sangrando. La abuela le había dicho, mientras alzaba el rebenque: no te pego por lo que hiciste, te pego por lo que vas a hacer. Bueno, pois agradecer por vino a Manolo estas palabras, vamos, esta hora e pico que final estivemos aquí, non? Quería xa tamén aproveitamos para deciros que a próxima actividade vai ser o día 16, que é mércoles da semana que ven, que vai ser Pepe Barro, unha palestra sobre que se titula Algo Azul, non? Tamén ás 8 da tarde. E aproveitamos tamén para que vos animedes tamén que non nos sexa a facerse socio e ao final tedes
certiño onde podedes despois tamén estar ao día de todas as actividades que vamos facendo ao longo de ano, poder participar nelas. E máis nada, moitas gracias. Déxame ler dous cousiños aquí. Dous aforismos. O primeiro é: extraordinaria a precisión histórica de Cati, unha supervivente da trata de mulleres. O oficio máis antigo do mundo non é a prostitución, é mirar para outro lado. E despois, sabe, este sí que se va. Un amigo poeta laiábase da precaria alimentación cultural. Despois dun recital, sen cobrar, levárono a un fast food. Pero o peor foi o comentario que oíu de pasada: estes escritores estánse hamburguesando.